Moi boas noites. Hoxe rematou o curso. Os máis pequenos marchaban para casa coas notas, o gallá sexan todas boas, e empeza as vacacións oficialmente de verán na xornada escolar. Ao menos, repito, para os máis pequenos, hai outros que aínda terán que aguantar uns cuantos días máis. Saúdos, señores, moi boas noites e benvidos á información en Estado da Televisión este luns 22 do mes de xuño, a piques de entrar nas festas da Estada, pero tamén a piques de celebrarse da mañan con esas cacharelas a noite máxica do San Xoán. É día o de hoxe onde nos achegamos, como sempre, a información local da man dos nosos titulares. O que hai que facer nesta cuestión é sacar un consenso. É dicir, o ditame da comisión debe de haber un consenso a este respecto. Creo que é un tema de capital importancia e que, por lo tanto, non debe ser obxecto de debate. Das vacacións, pero tamén é unha demanda das familias de ter ocupados en actividades beneficiosas para os nenos. Dábanos moito traballo por el tema de regular o tráfico, de cortar moitísimos cruces, de feito tivemos algún problema con algún cargador que preocupa deso. Entonces este ano decidimos, xunto ca comisión, levar a carreira para parte da avenida de Vigo, xa que nunca se fai nada por aquela zona. A todos os que ides ao Ceipido do Foso, toda a xente miúda da estrada, brincade por este chan, dadelle vida á carballeira, convertédevos en gnomos e en fadas e infantizádenos os grandes coa vosa alegría, coa vosa ilusión.